Anxo, Ramón, Fran e Xosé celebran que se seguen a ver ano tras ano. Ana celebra o debuxo da súa filla polo día da nai. Uxía e Pedro celebran as mañás dos domingos. María celebra que Antón chora nas películas sen disimular. Eu celebro a tenrura e a do novo queixo tenro de Larsa tamén. Porque as cousas boas hai que celebralas. Larsa, as cousas boas sempre estarán aí.